Un verán máis, a Pobra do Caramiñal segue a apostar pola Semana do Mar para seguir afondando no vínculo da localidade co mundo marítimo. A actividade organizada dende a área de turismo desenvolverase do 5 ao 14 de xullo. O programa incluirá actividades de diversa índole, dirixidas a satisfacer os gustos de todo tipo de públicos, tanto pequenos como maiores. Boa parte delas son propostas xa consolidadas en edicións anteriores, que se combinarán con outras novas. Precisamente un dos principais atractivos da Semana do Mar volverá a ser o mercado mariñeiro. Como non podía ser de outra maneira, non? Porque a nosa liña de poñer en valor os nosos recursos e como pobo e vila mariñeira, queremos poñer en marcha un ano máis a Semana do Mar. Ven cunha programación moi nutrida, como é xa costume. Hai espectáculo infantil, exposición de aves mariñas, un show cooking tamén que vai facer Miguel Mosteiro con conservas. E para rematar a semana, pois temos a feira mariñeira polas rúas da nosa vila. Vai haber máis ou menos os mesmos postos que o ano pasado, serán sobre uns 40 máis ou menos. Haberá tamén unha zona dedicada ás crianzas, nunha zona tamén xa delimitada, e vai estar dende a Praza Victoriano García Martí, Cantón da Leña, Rúa Unión, Rúa Extremo e ata Xardíns Valle Inclán. Outro dos grandes atractivos do programa volverán a ser os obradoiros de marisqueo, para os que compre inscripción previa. E o venres 12 haberá unha visita de turismo mariñeiro coas mariscadoras de Mar da Pobra, que como ela ben comentou vai ser gratuita. Será ás 11 da mañá e sairemos da Casa Mariñeira, pero é necesario inscribirse previamente, vale? Xa que as prazas van ser limitadas. Tamén se poderá visitar na Casa Mariñeira a exposición Compañeiras do Mar e do Ceo, cedida polo Centro de Extensión Universitaria e Divulgación Ambiental de Galicia. Para os máis pequenos, programouse tamén un espectáculo infantil titulado Abordaxe Pirata, de Barafunda Teatro, o día 8, ás 8:30 da tarde, no Cantón da Leña.